Gracias, presidente. Bo día, señor Almuíña. Preguntarase por que traemos hoxe esta interpelación aquí sobre a situación das urxencias, e é porque, como xa temos trasladado noutras ocasións, a situación das urxencias hospitalarias no noso país ten relación íntima coa situación tanto da atención primaria como das urxencias de atención primaria, como a situación dos servizos hospitalarios no noso país. Esta situación é a que veñen denunciando unha e outra vez os traballadores e traballadoras dos múltiples servicios de urxencias dos nosos hospitais e maiormente tamén os compañeiros e compañeiras do complexo hospitalario universitario de Santiago de Compostela, que hoxe non poden acompañarnos aquí porque estaban unha vez máis concentrándose pola mañán protestando pola ausencia de medidas por parte da súa consellería ante un problema que vimos denunciando de maneira reiterada os grupos da oposición nesta Cámara de ausencia de persoal suficiente para atender o servizo de urxencias. A situación, señora Almuíña, dixemos yo xa no mes de marzo, é unha situación desesperada e os traballadores e as traballadoras non saben que máis medidas tomar para que vostedes fagan caso do que está a acontecer. E agora vou a pasar a falar dese asunto, pero a verdade é que vimos dun debate pola mañán na sesión de control bastante vergoñento, e eu teño que lamentar ter escoitado aquí cousas por parte do presidente da Xunta de Galicia presumindo dos datos da lista de espera. Presume duns datos da lista de espera que son do Ministerio de Sanidade, que nin siquiera son os datos que ofrece a Xunta de Galicia, porque o Partido Popular modificou a lei de garantías de prestacións sanitarias o decreto para non publicar as listas de espera nos meses que lle eran menos favorables, solamente dúas veces ao mes. Preguntámonos de que presume o señor Feijó e de que pode presumir tamén vostede, señor Almuíña. Anuncia como positivo unha lista de máis de 100 días de media, trasladado por parte do presidente. 100 días de media fan que vostedes nin siquera teñan a capacidade de cumprir coas súas propios datos marcados na súa propia lei de garantías de prestacións sanitarias. Preguntámonos, polo tanto, de que presumen vostedes con estes datos. E o que é o peor é que nos dan realmente, nos resultan imposible valorar a situación da sanidade con estes datos. Pregúntome por que levan casi 2 anos sin responder a petición de información desta deputada solicitando as listas de agarda non estruturais. Preguntámonos de que presumen cando dan uns datos que non son reais. E é insultante escoitar, como escoitamos esta mañán, 85 días en traumatoloxía. É insultante porque non é certo, non é verdade, e porque nada máis opusemos en redes sociais, a xente nos estaba escribindo indignada, indignada por escoitar que son 85 días o que se tarda para unha consulta, para unha intervención cirúrxica de traumatoloxía, cando hai xente agardando anos, anos sobre todo na área sanitaria de Vigo. E lle paso a trasladar algunhas das queixas. Saliu nos medios de comunicación, falouse aquí polo voceiro do Partido Socialista na sesión de control desta mañán, algunha persoa que levaba 4 anos en espera e se dixo, é que se rexeita a atención na concertada. Acaso non temos dereito a que se nos atenda na sanidade pública? Pero é que hai máis xente agardando para intervencións de menisco, ano e medio nos trasladaban esta mañán, 3 anos para un seoño, ou incluso fora da traumatoloxía de adultos, 8 meses para unha consulta de traumatoloxía pediátrica. Área de Vigo, señora Almuíña, é mentira os 85 días, de que presumen? E con esas circunstancias que dan a medida de como están os servizos sanitarios e de que non nos podemos fiar dos datos que vostedes dan aquí, evidentemente, porque os traballadores e as traballadoras e a xente que está escoitando nas súas casas sabe que non son certos, temos esta situación. Traballadores e traballadoras de urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago de Compostela que se ven obrigadas unha vez máis a salir á rúa porque vostedes non atenden as súas reclamacións. Temos a situación dos compañeros e compañeiras dos puntos de atención continuada, que siguen reclamando algo tan revolucionario como que se lle paguen os festivos e as gardas que fan. Ou que se lles permita librarse se lles morre un familiar, porque recordo aquí que se lles fan recuperar as horas, algo que incumple a normativa de carácter laboral. Ou que se sobrepasan as horas admitidas polas normativas da Unión Europea. A xente fai quendas de máis de 24 horas acumulando as quendas do PAC e as quendas de atención primaria. Esta situación é totalmente insostible e non fan vostedes absolutamente nada. Por eso tamén preguntamos unha vez máis polos puntos de atención continuada e pola atención primaria. Como non vai a protestar a xente? Estamos ás portas do verán, peche de camas,
E peche tamén, evidentemente, de consultas, Tui, Tomiño e Cambados. E pola mañá, noutro debate, non está aquí agora o deputado do Partido Popular que facía referencia, pero dicía o señor Trenor, nun debate pola mañá, que a democracia era cumplir cos acordos dos plenos municipais. Poderían comezar por cumplir o pleno, o acordo do pleno de Cambados, que pide que se abran as consultas do Centro de Saúde, moi revolucionario tamén, polas tardes. Porque vostedes non cubren as vacacións dos profesionais. É indignante que a xente non teña os mesmos servizos sanitarios simplemente porque vostedes non teñen un plan para cubrir as baixas, os permisos e as vacacións e os profesionais que se xubilan. Ou o que acontece tamén en Ourense. Tiveron un peche, solicitaron reunións que vostedes non cumpriron. Os profesionais están fartos e a día de hoxe siguen coa mesma situación e enviaron recentemente aos medios de comunicación unha reclamación, unha publicación denunciando que a situación é a mesma e que a xerencia os despreza totalmente. Non vou a ter tempo para lela toda, pero vou a ler un parágrafo que di que cando falan de flexibilización da hospitalización ou de camas de expansión, non podemos consentir que para leválo a cabo se desprecia a dignidade de pacientes e familiares, permitindo manter as camas pechadas e os doentes amontoadas en salas sin ventilación, sen intimidade e sen humanizar, como está a ocurrir durante as últimas semanas. Siguen a manter pacientes distribuídos polos distintos chiringuitos, etcétera, etcétera. Vostedes sabe a situación e ante iso, e ante tamén as protestas dos médicos residentes en Ourense, o que fan vostedes non é escoitalos, é insultalos, como fixeron a semana pasada cos MIR que traballa no Hospital de Ourense. Esa é a realidade. E, claro, cando unha consellería, evidentemente, non falou vostede directamente, foi a súa xerencia, pero se traslada acusando aos médicos residentes de falta de sensibilidade e compromiso das necesidades do hospital e dos seus doentes, solo por reclamar condicións dignas, habitacións dignas, nas que non este o chan levantado, nas que se poida descansar, nas que exista auga na villa, nas que as duchas estén reparadas. Todo o que se sae do que vostedes non queren é falta de respeto. Vostedes insultan os profesionais sanitarios, algo que nos imputan bastante habitualmente os grupos da oposición e non é certo. E esa falta de respeto é a mesma que teñen que soportar as compañeras e auxiliares de enfermería que ademais están hoxe véndonos dende a tribuna e compañeros e compañeras, e vostede pode falar, si así o desexa, con eles ao rematar a intervención, cando se lles abre expediente a 32 compañeras e compañeros por reclamar os seus dereitos, e cando a xerencia dese xerente imputado que desgraciadamente temos nos complexo hospitalario universitario de Vigo, lles di as auxiliares que son responsables de vexar, de acosar e de obstaculizar aos outros profesionais. Nada máis lonxe da realidade. E evidentemente xa coñecemos as súas tácticas, as súas técnicas para intentar dividir os profesionais e para intentar poñer opinión pública en contra dos profesionais. Pero a xente non é tonta porque ve o que hai. E non se pode obligar os profesionais a asumir unha carga de traballo, señor Almuíña, que non é responsabilidade deses profesionais. Por moito que vostedes recurran continuamente a un estatuto que non especifica nada explícitamente. A realidade é que non é nin culpa dos profesionais da pública, nin culpa dos profesionais das contratas da privada. A culpa é súa por privatizar un hospital, a xestión dese hospital, e darlle as chaves do hospital a unha empresa, a unha concesionaria, que non se fai cargo de poñer o persoal necesario para que o hospital este limpo, para que haya suficientes uniformes para os profesionais, para que haya lencería e roupa de cama, para que todo funcione correctamente. Esa é a súa responsabilidade e os están aquí tamén para saber que é o que van a facer vostedes, porque evidentemente esta interpelación vai de urxencias, pero como lle trasladamos na primeira das cuestións, preguntamos se a Xunta ten valorado a necesidade de mellorar os plantéis de traballadores nos centros públicos coa fin de reducir as saturacións de urxencias. Non sostemos dende o principio, non só desta legislatura, sino dende sempre, que a globalidade do sistema, como estén as plantas de hospitalización, como esta atención primaria, como estén os puntos de atención continuada, o que dan a medida de como están as urxencias do noso país. Non me queda agora máis tempo, logo teño outra quenda. Gustaríame que vostede dese unha resposta a estas preguntas que lle trasladamos, porque hai
cuestións tamén relevantes. Que van facer co persoal de radioloxía? Que van facer co persoal dos laboratorios? Hai carencias en diversos hospitais, pero dende logo que lle des unha resposta a estas persoas que viñeron a propósito para poder escoitar que vai facer vostede para resolver ese conflito, que as teñen ameazadas a súa xerencia e tamén as compañeiras de Ourense e as compañeiras de Santiago de Compostela. Porque eu creo que non se pode insultar os profesionais sanitarios e que a responsabilidade da Consellería de Sanidade é moi elevada e ten que dar vostede resposta a estas cuestións. Mais nada por agora. Muchas gracias, señora Solla. Ten a palabra o conselleiro de Sanidade.